San Cristóbal de Cea prepara un protocolo para a apertura das súas piscinas no vindeiro mes de xuño, pero só poderán utilizalas os veciños de Cea e de Piñor. En breve abrirán as piscinas do Concello de San Cristóbal de Cea. Este ano, dada a excepcional situación, só poderán acceder a elas veciños e veciñas dos concellos de San Cristóbal de Cea e de Piñor que estean empadronados en ambos os dous concellos ou que teñan a súa residencia de verán nestes municipios. Para iso, o acceso será cun carné personalizado e intransferible que se poderá solicitar en ambos concellos por privado en redes sociais e por WhatsApp a partir do vindeiro luns e que se tramitará en 3 días hábiles como moito. O uso das piscinas municipais conlevarán un estricto protocolo recomendado polas autoridades competentes para salvagardar a saúde de todos, que a día de hoxe, como di o Concello, é o máis importante. Esas normas e protocolos serán publicadas tamén para o coñecemento de todos os vecinos. A piscina municipal será de acceso gratuito.